Foi unha festa por todo o alto, a que asistiron a totalidade dos participantes nos talleres de memoria que se desenvolven nas distintas parroquias do concello, todos eles maiores de 60 anos. A clausura dos obradoiros de memoria tivo este ano unha celebración especial, xa que se cumpren 20 anos dende que comezaron a organizarse. O acto contou tamén coa presenza da concelleira de Servizos Sociais, Silvia Grafojo, que destacou a importancia deste tipo de talleres, que buscan mellorar a calidade de vida das persoas maiores a través de actividades dirixidas a manter e mellorar capacidades como a atención, a memoria, o cálculo ou a linguaxe. Durante a clausura da actividade, os participantes tiveron tempo de dar lectura a varios poemas de temática libre, nos que falaban de todo, e interpretar tamén unha peza musical elaborada por eles mesmos. Como é costume, o acto rematou coa tradicional entrega de diplomas e unha merenda para todos os asistentes.